Eu son Antonio Hernández, o presidente da Asociación Arraianos, Eleaser Álvarez, vicepresidente e coordinador da revista Arraianos. A nosa idea é bastante ambiciosa, pero é ter unha revista que selle unha referencia para poder facer deste un proxecto vivo, non? Un proxecto no que participe diferentes tipos de xente, xa entre visións diferentes e de onde pode sair a luz. Para despedir o programa de hoxe, imos ata a fronteira portuguesa da man do volume Homenaxe aos mártires do Furriolo, do colectivo Arraianos. Nesta obra colectiva, dirixida polo xornalista Aser Álvarez, participan, entre outros, os escritores Xosé Luis Méndez Ferrín, Xesús Alonso Montero, Manuel Vilanova ou Anxo Angueira. Traio a revista Arraianos, que é unha revista que chega ao seu número 6, que se edita por unha asociación cultural que ten o mesmo nome, Arraianos. É un número especial dedicado a Celso Emilio Ferreiro. A revista ten moitos puntos de interese, o meu ver, entre eles o feito de que incorpora unha grande cantidade de material fotográfico e documental que é inédito, incluso textos inéditos de Celso Emilio Ferreiro. Ben, e agora en Libro Aberto imos coa reportaxe da semana. Aquí imos falar da revista Arraianos, que dedica o seu último número A vida nas aldeas. Unha das casas doentes do fotógrafo Manuel Sendón viste o monográfico que a revista Arraianos dedica á vida nas aldeas. Dende o punto de vista sociolóxico, antropolóxico ou arquitectónico, analízase a transformación do rural. Conteirase motivo de reflexión do último número da revista cultural Arraianos, que ofrece unha ampla e variada visión sobre esas zonas difusas trazadas artificialmente sobre os mapas as máis das veces. A edición detense no espazo arraiano común a Galicia e Portugal e víase tamén a outras rayas máis lonxanas. Pero un produto que confiamos en él. Creemos que é unha revista, este número en concreto, moi potente, moi forte, multidisciplinar, heteroxénea, fala da noción, do concepto de fronteira desde todos os ámbitos, incluso hasta se empregan, hai tres linguas na propia revista. Entón, para nos é un formato moi atractivo e un produto que queremos visualizar e que chegue á xente. Celanova dedicou esta fin de semana unha homenaxe aos represaliados polo réxime franquista. E no Monte do Furriolo celebraron un acto poético-musical diante do mural que lembra a aqueles que morreron fusilados durante a guerra por defender os seus ideais. Esta fin de semana renderonlle homenaxe en Celanova. A súa figura representa xa a daqueles que sufriron a represión franquista e tamén a loita pola recuperación da memoria histórica. Un gran mural de Xosé Vizoso lembra no alto do Furriolo aqueles que no comezo da Guerra Civil tiveron que loitar, escapar do país ou mesmo dar a vida por defender os seus ideais. Comezou unha loita antifranquista como enlace de guerrilla. Os seus pais eran comunistas. Contaba só con 16 anos cando tivo que botarse ao monte. Era moi dura, sobre todo, cando perdías compañeiros, cando perdías xente que tiñas ferida, que non podías, non tiñas medios para curálos. Foi en marzo de 1949 cando Camilo caía ferido e era apresado en Ourense. Foi sometido a torturas e encarcelado. Hoxe, o seu testemunho permite coñecer a realidade de moitas historias ligadas á guerrilla que perviven mesturadas coa lenda en diferentes aldeas do país, un exercicio de memoria promovido pola Asociación Arraianos. Nós non estamos organizando isto contra ninguén, non? Que tamén outra cousa que sei unos medios, así como quen éramos nós para andar homenaxeando as vítimas, pois somos cidadáns desta terra, non? Sino que estamos facendo a favor da recuperación da memoria e da dignidade de xente que morreu asesinada polo feito de ser boa xente, de ter ideas políticas diferentes as dos que gañaron a guerra. Xa para sempre no calendario do nacionalismo galego como o día de Elixio Rodríguez. Valora a nosa historia e, sobre todo, o contributo de mulleres e homes que, como Elixio, axudaron a que hoxe outros esteamos aquí. Un home a cabalo entre dous mundos. Miña casa, decía, México, pero meu país, Galicia. En nome da Fundación Galiza Sempre,
xa que me tocou falar aquí como presidente desa, dunha das dúas entidades organizadoras coa Asociación Arraianos, eu só quería engadir que compre que nunca perdamos a referencia do que efectivamente supuxo na historia do noso país. Sen soltar a cullera da man, mirámonos os outros. Sen falar, entendíamonos. Este sentimento de unidade galaico-portuguesa non se pode poñer en dúbida. Pola súa defensa e pulo da cultura da raya, o escritor Xosé Luís Méndez Ferrín foi nomeado hoxe Arraiano Maior da Raya Seca, un recoñecemento outorgado pola asociación que traballa na promoción da identidade desta zona fronteiriza con Portugal. Na súa vida e coa súa obra, o escritor Xosé Luís Méndez Ferrín sempre mantivo unha defensa férrea dos valores e a identidade cultural da Raya Seca. Por iso, a Asociación Arraianos quiso que fora precisamente el o nomeado como primeiro arraiano maior. Eu formo parte dun universo que o que se durante moitos centos de anos se resistiu a esta fronteira. E fixo todo o posible por facela fracasar e boicoteou a fronteira. Méndez Ferrín recibiu este recoñecemento durante a celebración anual da Festa Transfronteiriza da Madalena, no lado luso da fronteira entre Lindoso e Lobios. E será a partir de agora, durante esta celebración, cando se distinga o arraiano maior do ano. Gracias a todos por estar aquí, especialmente pues, a xente como Gloria, que xa o ano pasado tamén nos acompañou e que me consta que estaba toda ilusionada de hoxe vir aquí. Pai Fontes, que onte estivo ademais de festa, porque ele foi o inventor da Festa das Bruxas, un cura que inventa unha Festa das Bruxas xa por si sí merece un recoñecemento internacional e universal. A xente busca guitarra. Padre Fontes. Un día máis cumprido, un bocadinho tem que ser os políticos. Que unha goina para taparse dese sol da raya. Bueno, para que se sume os moitos recoñecementos do Padre Fontes, que son escasos. Propio fixo. Non só teño un cero privado. Bento da Cruz é unha figura única, excepcional. Bento da Cruz é o escritor portugués que salvou a memoria que senón sería esquecida desta terra. En boa maneira tamén salvou a boa saúde da lingua portugués. E por cima de un dos galegos, Bento da Cruz, un magnífico regalo, que o de explicarnos como era socialmente o Barroso, a aldea do Barroso, entre o século XIX e os principios do século XX. É valioso porque nos explica como eran as nosas aldeas galegas. De maneira que o padre Fontes, meu amigo de moitos anos, e o doutor Bento, termolos aquí os dous, a miña dereita, dereita física, contextual, e para min é un grandísimo honor. E que o próximo ano nos encontremos aquí, a passar a vara, a outro arraiano maior que seja querido por todos nós. Obrigado. Obrigado.
A boina non pasa de cabeza en cabeza. No, é novo. Esta é a praca, digamos, do multiusos de Arraianos, que foi un proxecto financiado con fondos europeos, un proxecto financiado por Agader, e que era un obxectivo noso ter unha base de operacións, un lugar de referencia, un sitio para xuntarnos, un lugar para, a parte disso, facer unha actividade comprometida co entorno, co lugar no que estamos, onde imos facer traballos de recuperación da memoria, onde imos a facer traballos educativos, terapéuticos, con xente con discapacitados, colectivos desfavorecidos, e onde se inicia pois unha nova etapa do colectivo. Noites. Os nominados na categoría de mellor documental son 100% CEF, de Arraiano, CTVG. E o mestre Mateo E. Pra, 100% CEF, de Arraiano, CTVG. Dicirvos que unha das leccións que sacamos deste documental dende Arraianos, que é un colectivo cultural, ecologista, de desenvolvemento rural e de montaña, dali de Celanova, que tuvemos que baixar da montaña, non, para facelo, é, en primeiro lugar, que todo é posible. Non? Si nos estamos aquí hoxe a noite con estes tremendos proxectos de documental que concurrían a este premio, pois eso indica que todo é posible, que hai espazo para esperanza.